Ola, bons días. Somos o equipo da banda. Eu son Roan. Eu son Aroa. Eu son Miguel. E eu son Ana. Este ano o Día das Letras Galegas adícase a Begoña Caamaño. Begoña naceu en Vigo en 1964, faleceu en Santiago de Compostela en 2014. Desenvolveu unha ampla trayectoria como xornalista especialmente ligada á Radio Galega. Comprometida co feminismo, coa defensa dos dereitos sociais e coa lingua galega. Caamaño destacou tamén pola súa participación en movementos sociais. Hoxe temos con nós en exclusivo o espírito de Begoña Caamaño e imos a entrevistala. Bos días, Begoña. Por que te facías tantas preguntas cando eras pequeña? Porque sempre fui moi curiosa. Gustanche os libros? Sí, moito. Por que decidiches falar galego? Porque é a miña lingua e porque me gusta moito. Por que traballaches na radio? Para defender os dereitos das persoas e a nosa lingua. Canto tempo traballalles na radio? Primeiro traballei en Radio Popular, logo en Radio Noroeste e por último en Radio Galega. Moitas grazas, Begoña, pola túa entrevista e pola túa loita polo feminismo e pola lingua. Alá donde estés, desexamos que poidas desfrutar do Día das Letras Galegas con orgullo. Aquí cortamos a nosa emisión. Adeus. Adeus.